mar de feo. A ver isto. A ver, Agora xa non me ven. home, Porque eu son de Colonia e ti és de non sei de que, de Caña. Ai, a resende ben, Ana, ai por Dios. a resende, non? Sabedes que pasa? Que son unha persona que me moléstame moitísimo as colonias, o cheiro das colonias, dos perfumes e de todo, por moi caras que sean, a min dame igual, quero dicir. Nunca me veredes botar a min colonia. Non. E estar ao lado dunha persona que ten así o perfume deste que vai deixando o cheiro pola calle, tampouco non podo. Bueno, Porque me... Pero, a ver, é que méteseme aquí, parece que comín todo o día. Depois, nin podo comer, nin podo... porque me sabe a colonia. Non me gustan as colonias nin os perfumes. E esta planta, esta, inunda de aroma, dígovos que 3 metros na súa redonda, cheira tan fuerte, non cheira mal, cheira moi ben. Moi ben, moi ben. Pero cheira fuertísimo, eu non a soporto, así que non sei que facer con ela. Que facemos ca planta? Ai, deixámola aí. Non lle cortes folla ninguna. Non lle corto nada? No, Escoita, e se a cortamos polo ras e a levas para a casa para o florero? É moita, dame pena. Coño, dame máis pena aquí que... Mira, que leve unha ramiña. Non che digo que non. Ves? Pois entón hai que collela. Non, toda non, deixa estar aí. Pero para ano bota máis, Si, aí hai un bichiño. Home, claro, a ver, busca tamén era unha Se che dixo eu, que o encontro eu a primeira. Vamos a ver se é de... É un bicho. este está aquí, pero fijo mandarino. Querelo ver? Bueno, a ver. Pasa que non teño as gafas, a ver se o encontramos. Bueno, a primeira, mira. Non é nada, pero... Mato aquí. Sí. Chámase bicho rosca. E este tan pequeniño como o vedes, acabou ca lechuga dun día para outro, porque onte estaba recién plantada e estaba ben. Onte a lechuga estaba como esta, que llevamos a facer, e hoxe está toda roída. É que se lle vai a facer, o sea, colles outra lechuga e traela, que eu non me disgusto porque me coma o gusano a lechuga. A mí dame rabia, eu mato, aí teño asco. Eu non, e vou a poñer unha casita en Canadá. Vale, miña filla. Vamos traballar nun sílulo. Dille este chao, Lau. Hasta chao. Vamos facer algo para se ganamos o pan. Home, o pan só ganaste que se acabaste as patacas, e máis as calabazas. Aí sí, eso sí. Pois entón o pan só ganou.